Boas a todos, benvidos a un novo capítulo do programa Rally Talks. Hoxe atopámonos na 39ª edición do Rally de Noia, que se celebra na localidade coruñesa de Noia e alrededores. Nesta proba contamos con máis de 150 inscritos, dos que entrevistaremos a algún deles. Vamos con ello. Boas a todos, temos con nós a Daniel Monteagudo, copiloto en diversas categorías do Campeonato Galego de Automoción. Boas, Daniel, que tal? Boas tardes, aquí estamos a ver que nos depara este Rally de Noia. Esperemos que o tempo nos respete un pouco, aunque parece ser que vai ser que non. Bueno, contanos así, que expectativas tes neste Rally de Noia no que sales con Adrián, que é un piloto máis ou menos coñecedor da zona? Pois as expectativas que traemos é intentar acabar, porque eu corrín este rally 3 veces e as 3 veces non logrei acabar, a ver, din que a terceira vai a vencida, pero neste caso terá que ser a cuarta. Vale, somos coñecedores que fixetes un par de probas fai anos como piloto. Segundo a tua experiencia, con cal dos dous asientos te quedarías en caso de ter que elixir? A resposta teño a clara, pero se vou a mirar a cuenta do banco xa non teño tan clara. Non, a ver, co piloto é unha cousa que foi na que empecé e é algo que realmente me apasiona, pero probei o volante, todo o mundo me decía, cando probas o volante vas querer seguir no volante. Ahora teño que volver ao asiento da dereita, pero sí que non a corto plazo, pero a largo plazo sí que teño aí algo en mente. Vale, bueno, xa respondes casi a mesma pregunta, pero como piloto, tes pensado volver a competir? En que proba é que máis te gustaría competir? Pois, sinceramente, nun rally mix é dos que teño cerca da casa. Seguramente a miña idea vai por aí. Vale, sabemos que tamén fostes con varios pilotos e diferentes monturas, como un SEA 127 ou un Peugeot 106 GTI. De todos os coches e pilotos, con cal che gustaría repetir? Non ten por que ser o coche ou piloto correspondiente. O coche, eso sí que o teño claro, que é o Sasso co que debutei, porque é un coche que a verdad que corría moito, pero non pude disfrutalo porque no segundo tramo, no terceiro xa rompimos. Ese sería o coche. Ahora, co piloto non me podo quedar con ningún, porque o primeiro dou unha oportunidade e os outros confiaron en min, así que con pilotos sí que non me podo quedar con ningún, porque aparte son todos unhas excelentes personas e ao día de hoxe amigos. Bueno, e agora xa para rematar a pregunta estrela do programa, gustaríanos saber que importancia ten para ti o tema todo da saúde mental, que hoxe en día sigue sendo como un pouco tabú, pero sobre todo enfocado ao mundo este noso dos rallies e da competición. Bueno, é máis importante do que a xente pensa. Eu realmente tamén pensaba como a xente normal, sabes, de que iso nunca se lle dá importancia, pero unha vez que che toca vivilo na tua propia piel, iso é o que che chamo eu o mal da ameixa. O corpo quere, pero a cabeza non che deixa. A min é certo que os rallies, na miña situación, pois foi unha salida moi importante e tal, e penso que sin un brazo podes vivir. Ahora, se a cabeza non traballa, por moito que queiras, non se fai nada. Para min é super importante. A xente que non vive non lle dá realmente a importancia que ten, hasta que, por exemplo, eu pensaba así, pero cando vives na túa propia piel, pois, aí paras a pensar e dis, ostra, isto é máis serio do que eu pensaba. Sí. Bueno, pois moitísimas gracias por participar no programa. Gustaríache mandar algún mensaxe, algún agradecemento ou algo? Sí, quería mandarlle unha mensaxe á familia de Diago Mallo e moita forza ao seu irmán, que este rally, o ano pasado non puden estar aquí correndo, pero este ano que corro, este vai por Diago, e moita forza á súa familia e ao seu irmán Guille. Pois moitísimas gracias, Daniel, moitísima sorte no que queda de tempada. Vémonos. Vale, moitas gracias a vos. Hasta logo.